Si, pois, comecei a escribir novo, contra os anos 70, 71, en Vigo, cando eu tería daquela uns 15 anos, 15, 16 anos, non? Nun contexto que era, pois, a miña familia, o meu pai montara a librería que a miña nai, librería Librouro en Vigo, trouxeran anos antes de Argentina moitos libros, os libros escritos por Castelao, libros prohibidos daquela en Galicia, que mesmo vendían na librería. Bueno, total que o máis doado para min foi efectivamente naquel ambiente de fondo coñecemento da realidade social, cultural de Galicia, e tamén cunha simpatía moi fonda polo idioma galego e pola literatura, pois que comenzara así como dun xito espontáneo a escribir na nosa lingua, non? Entón eran poemas breves que permaneceron de algún xito nun ámbito segredo, non? Ainda non está editado un libro, ese material. De novo fixera, pois, un libro que se chama Recinto. E logo tamén ven, ademais desa contorna familiar, pois o coñecemento de outros amigos tamén con inquedanzas literarias, que o caso en Madrid de Lois Pereiro, Xosé Manuel Pereiro, Manuel Rivas, que anda a aventura colectiva da revista Aloia, con outros, con meu curmán Raimundo Patiño, tamén con Fermín Bouza e outros, non? E logo, xa en Vigo, pois con o grupo Rompente, Alberto Avendaño, Manolo Romón, Antón Reixa, outro tanto. Necesito que eu era colaborador xunto con Menchu Lamas das actividades que se facían de tipo interdisciplinar cos amigos estes de Rompente. E tamén en Madrid cos de Loia. Entón, de algún xeito, de forma moi natural, eu fui entrando no mundo literario e tamén escribindo máis adiante a teoría da arte, escribindo moito sobre artes plásticas, non? Que o campo, pois, profesional meu, non propiamente, non? Pero sí que dun xeito natural foi aos poucos medrando un interés grande pola literatura, no meu caso, ata o extremo de que hoxe en día teño publicado moitísimas cousas xa, non? Daquela, de novo, eu era pintor e os meus amigos eran os poetas, e de algún xeito non precisaba eu exteriorizar aquel traballo segredo, non?